O idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o saloco máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor. O murmúrio do vento, a palavra de amor. O idioma é o tempo, é a voz dos avós. E ese breve ronsel que deixaremos nós. O idioma é un herdo, patrimonio do povo. Máxicamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común, meirande e poderosa. O idioma é a forza que nos xungue e sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte da que agroma a máis forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo, é morrer. Precisamos a lingua secreta.